Atención, porque segundo datos oficiais en Galicia hai unhas 24.000 persoas xordas, e obviamente, ainda que poderían ser moitas máis, son datos oficiais rexistradas. Obviamente o seu día a día é moi diferente ao noso. E nós hoxe queremos contar varias historias persoais de persoas que non teñen audición. Unha delas, Miguel. Miguel é xordo, naceu nunha familia de xordos e agora axudalle a moitas outras persoas dende a asociación, a Federación de Asociacións de Persoas Xordas a ter mellor calidade de vida. A verdade é que sí, pois mira, ti axuda a xente como Luís e como a Esther, que son xolleiros en Noia. Eles levan 30 anos coa xollería aberta, teñen unha clientela fixa e non teñen problema ningún porque se comunican ben pois, con toda esa xente que lle vai mercar. Pero é verdade que eles queren denunciar de algunha maneira as barreiras que hai para as persoas xordas, non? E ainda así din que a tecnoloxía axudounos e moito. E ademais, mirad unha curiosidade que imos coñecer deles, porque eles serán xordos, sí. Non de nacemento, porque eles quedaron xordos entre os 3 e os 4 anos, pero encántalle ir aos concertos. E din, non seremos xordos, pero disfrutamos dos concertos como o que máis. Mirade de que maneira. Miguel, Luís e Esther son tres persoas con diversidade auditiva que, lonxe de paralizarse coas barreiras diarias que atoparon ao longo da súa vida, lograron rachar con todas elas. Hoxe temos o privilexio de escoitalos grazas á axuda de intérpretes que nos axudan a darlles voz. Non falamos dos meus pais, estudaron nun colexio de xordos, pero eu, no meu caso, os nenos de 3 anos non podían estar internados. Miguel Dorado viviu unha infancia complicada nun colexio rodeado de barreiras comunicativas que obrigaron a usar a lingua oral. Afudía atención logopédica e usaba outros recursos como podía. Nas aulas sí que tiña grandes dificultades, pero tiña un mestre de apoio. Unha situación moi distinta a que, por sorte, viven os nenos xordos hoxe en día. Agora moito mellor porque xa dispoñemos de distintos recursos, un servicio de intérpretes, o servicio de videointerpretación e comparación á miña infancia, de logo hai moitas melloras. De feito, Miguel traballa activamente dende a Federación de Asociacións de Persoas Xordas de Galicia para seguir eliminando barreiras auditivas. Son o coordinador de accesibilidade e, sobre todo, este servicio está implementado na atención dos servicios da administración pública. Cando queres mercar un billete de tren, e no caso que haxa unha incidencia ou un erro na máquina, tes que facer unha chamada e aí nos atopamos a barreira como persoas xordas. E lánzanos unha mensaxe importante ás persoas ointes: aprender linguaxe de signos. Queremos que sexa unha corresponsabilidade, porque é unha barreira nosa, pero tamén unha barreira da sociedade ointe. Somos persoas normais, diversas, temos a nosa identidade, a nosa cultura, a lingua de signos como comunidade xorda, pero seguimos sendo persoas e queremos eliminar esos prejuicios e que, digamos, que o camiño sea compartido para ter esa finalidade. Un camiño compartido do que saben moito Luís e Esther. Esta parella rexenta dende hai case 30 anos unha xollería que botou a andar con moitas dificultades. Non sabíamos a maneira de empezar, de como arrancar, pero logo ya, unha vez que empezamos, non había vuelta atrás. Hoxe en día comunícanse a perfección cos seus clientes e contan con recursos dabondo por se hai atrancos. La gente ya nos entiende. Nosotros pedimos que nos repitan si algo no entendemos o por mensaje, gracias al móvil, y también hoy en día también es más sencillo. Y aquí ya tenemos papelitos para, en el caso de que no se entienda algo, Poder escribir. Ambos perderon a audición de cativos por mor dunha vacina e dende aquela viñeron camiños cheos de obstáculos, pero séntense afortunados por terse o un ou outro para superalos xuntos. Y el camino fue duro, sí que tuvimos muchas barreras y todavía nos encontramos con alguna. Para él solo sería imposible, que los dos juntos sí que se ayudan entre sí y es mucho más fácil. Buscamos, luchamos y seguimos adelante. Nunca nos hundimos en una depresión ni nada de ese tipo. Estas son só 3 das máis de 1 millón de persoas que ten algún tipo de discapacidade auditiva en España. Aínda queda moito traballo para rachar as barreiras daqueles que non poden oír. Segundo a Organización Mundial da Saúde, máis de 430 millóns de persoas no mundo sofren de problemas de audición e calcúlase que pro 2050 chegue a superar os 700 millóns de persoas. Falamos con Manuela para que nos conte que solución lle podemos poñer.
Vimos a falar contigo para saber un pouco máis dos problemas auditivos. O último estudo Medel calcula que hai un 20% da poboación que nunca se fixo un exame auditivo. Crees que é certo? La audición es la olvidada y es de vital importancia hacer unas revisiones auditivas de manera por lo menos preventiva y anuales. Es que es nuestra fuente de comunicación. Si quieres, pasamos al despacho y te explico las pruebas que realizamos aquí en Lucus Augusti. Ay, vale, perfecto. ¿Sí? Vale, genial. Pues sí. vamos por aquí. Vamos. En una primera toma de contacto lo que realizamos es una videotoscopia, ¿vale? Para saber si hay algo en el conducto auditivo, como puede ser un tapón de cerumen. Y después sí que pasaríamos a nuestra sala de audiología. Aquí es donde realizamos el grosso de las pruebas auditivas, porque es la que nos determina para saber el tipo y el grado de pérdida y cómo entiende. Sencillas, indoloras. Ahora lo que vas a oír son sonidos o pitidos. ¿Que los oigo? Levanto la mano. ¿Que los dejo de oír? Bajo la mano. ¿Escuchas muy bien? Sí. Sí, la verdad es que sí, estás marcándome por encima de 20 decibelios, así que escuchas perfectamente. Unha vez que un oído ten danos, é reparable ese dano? Dependiendo a qué nivel esté hecho el daño. Podemos dar varias vías de tratamiento que pueden pasar desde una adaptación de audífonos si hay buena respuesta, o en caso de tener una buena audición, pues citarlo en un tiempo dentro de 6 o un año para hacerle una nueva revisión auditiva. Que tips nos podes dar ou que consellos para poder manter unha boa hixiene dos oídos e cuidalos mellor? Bueno, pues mira, en primer lugar, no introducirnos nada en el conducto auditivo. Después, secarnos muy bien el oído. Y después ya por último, no utilizar y escuchar la música con un volumen superior al 60% del dispositivo que estés usando y no más de 60 minutos. Vamos al médico de forma habitual. ¿Por qué no revisar nuestro oído? Una persona que no oye bien se aísla, cuando muchas veces hay solución. Vuelves a conectarte y vuelves que esa persona que ha dejado de ir pues, a las comidas familiares, a tomarse un café con los amigos. Es una pena, porque hay solución. No siempre, pero lo primero es dar el primer paso y hacer una revisión auditiva.